Colaborativo e autoxestionado, é dicir, a xente propón as súas como que hai que facer para ter unha actividade no veraneado. Pois simplemente propor, houve algunha, este ano incluso fixemos algo de publicidade por Facebook propóndole a xente que simplemente presentase se tiñan algunha idea, algún proxecto, algo bonito que mostrar, pois que simplemente o dixese e nos daríamos, pois, Algúns dos concertos, porque hai moitos, non? Os que imos poder escoitar aí na Praza de San Martín. En total creo que son 9, todos os mércores de xullo e agosto. Eu veño en representación da asociación O Espertello. O Espertello, Efectivamente. Entón, encárgome dos concertos. Vale, bueno, pois hai un poquinho de todo, sempre tentamos facer cousiñas variadas, diferentes cada ano. Comentábamos antes que este ano repite un grupo, sí, contárselo ao principio, que son os Picnic, precisamente os que comenzan o mañá, xusto, efectivamente. E, bueno, por que se chama Terra 2050 e é a visión de 30 diseñadores gráficos que fan os fenómenos de fotografía, non de diseño gráfico, que fan o seu diseño gráfico de o que nos ven a Terra no ano 2050. A interpretación é toda. E hai xente que son 30 diseñadores a nivel mundial, en os americanos, en os chinos, en os japoneses, en os americanos, e bueno, que cada un fai a súa interpretación e nós queremos mostrar a que a disfrute sempre este día. a 7:30. E contaros tamén, como dicíamos, queremos tamén que os colectivos aproveitemos esta ocasión e aproveitemos todas para conocernos un poquinho mellor que é a Napos da cidade, pois alguén ainda non o sabe. Bueno, pois, se dixen, a universidade nació no ano 2003 dese movimento genial, aburrido, estático, E despois aproveitamos e presentamos un proxecto que teño eu con dous compañeiros, con Mariquiña e con Diego, que somos de Cordelousa. Entonces vamos a facer un concertillo tamén ás 7 da tarde, estades todos convidados. Que é un proxecto musical, non? Exactamente, si é un trío, facemos folk, así músicas tradicionais un pouco construídas, gustannos moito as músicas serrallanas, non só de Portugal, tamén con Asturias, desa zona que Mariquiña, a miña compañera, chama Galicia e Redente, que ela é dali, ela é dunha zona. E gustanos ese repertorio, mas temos tamén Radio Liberdade, Radio Rabú. Radical, como Radio Liberdade. Pola honra, pola forma, pola verdade. Radio Liberdade. Unha turba un pouco deconstruída, é unha mineira de avión. É dicir que estivemos estes días por Orgullo, cun obradoiro de coplas un pouco para actualizar o noso folclore e algunhas das letras, pois, algunhas creativas. Non quero saber Lucía, porque as outras non as aprendí. Eso para verlo. Escoitando. Aire que me leva ao aire, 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 aire que o aire me leva, aire que o aire me leva. Aire que me leva ao aire, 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 moreno pra tua terra, moreno pra tua terra.
debaixo do lavadoiro onde Manuel lavaba había un anillo de ouro cunha cinta colorada, ai la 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 la, ai la la, ai la la, ai la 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 la. Donde ves Manuel veño de lavar la roupa e de clareare, donde ves Manuel veño de lavar. Que tú veas como teño o meu corazón por dentro, non me roubaba la fala, non tiña o atrevemento, ai la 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 la, ai la la, ai la la, ai la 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 la. Eu non quero home que non ven bailar, que vai a taberna, vai se emborrachar, eu non quero home que non ven bailar. Arreglar un caso, sin llevarlo a un taller. Y la segunda actividad es un taller denominado Huerto Urbano, donde se invita a las familias, niños y adultos también, a aprender cómo podemos cultivar verduras y plantas en nuestra propia terraza o balcón y sin un jardín. Y es una gran oportunidad para que los niños y los adultos también se diviertan mientras aprenden algo útil. La primera actividad organizamos en Praça do Sal y la segunda en la Hoja de Terra, en el barrio de Portugalillo. Sí. La segunda actividad es... Siempre celebramos o Día Internacional Sin Bolsas, entón, aparte da nosa parte reivindicativa e política de sempre, pois decidimos dar un paso máis e termos máis a ciudadanía a través do obradoiro. Pensamos que igual o discurso ecologista a veces espanta un pouco, entón decidimos hacer algo práctico para que tamén para hacer alternativas a Grazas por deixarnos usar a canción que tedes vos de sintonía no vosso programa Ondas no Cárcere en Coac FM, que é esta canción que escoitades nas cuñas do principio, Liberdade, Liberdade, que é un fado da liberdade de Gonzalo Guerreiro. En plan, foi un gran colaborador do proxecto Cárcere e a verdade é que cando nos preguntastes para Radio Liberdade, incluso falando cos compañeros, que nos parece un nome moi apropiado, pois nos parece o máis adecuado como sintonía. É que nos viña o perfecto. Entón, moitas gracias aquí. E seguiremos usando, Moi perfecto. Pois nada, ti, dentro do colectivo Prazas Conciencia, o que queredes é sacar a ciencia á rúa. Sí. Como ides a eso? Hai un pouco, a ver, en teoría, eu que estou entre a Coruña e Ourense, a realidade é que na Coruña existen moitos máis museos científicos que na cidade de Ourense, e vimos unha carencia en moitos lugares de sacar a ciencia á rúa tanto para rapaces pequenos como para... Seramos nesta primavera unha actividade nas Burgas, indicando un pouco o seu pasado, un concepto do que é o internalismo máis amplo, un concepto que inclúe traballos desaparecidos, como son as panaderías, como ou traballos que están a pico ou están moi amenazados, como son as últimas lavandeiras do país, non? Que quedan aí no lavadoiro das Burgas, e que co traslado e a reforma, non? A parte de invertir os millóns e medio de euros do dinheiro do erario público, pois van a destrozar esa tradición que permanece viva
e que supoño que ao cabo de uns poucos anos para un centro de interpretación, non? Así que moi ben xa nos... E que estarán en concerto o mércores 19 de xullo ás 21:30 na Praza de San Marcial. E damoslle tamén a benvida a esta mesa ao noso compañeiro Robert de Radio Liberdade, que vai presentar os colectivos aquí con a Robert. Hola, boa tarde. Eu vou presentar a Marcha Mundial das Mulleres. Lucía. Hola, moi boas tardes. Aquí estamos. Moi boas. Lucía, cuéntame, o que tes actividades e cando se comienza? A ver, recomendóas todas. A ver, temos as actividades, dúas das que facemos son xa, por decir de algún xeito, tradicionais, dado que esta é a segunda edición do Verán en Arte e, efectivamente, hai alguna que ven que participa. Unha delas é as Olimpiadas, que vai ser a primeira, vai ser o día 18 de xullo, xusto detrás do Concello, nas escaleiras da Rúa Valdeira. Esta actividade é super divertida e moi participativa. Sorprendémonos as propias mulleres que organizamos o competitiva que é a xente, inda que non te sogues nada, pero bueno, eso precisamente da de material das Olimpiadas. Que son as Olimpiadas? É un xogo por equipos, onde hai que, cada ano temos un tema distinto. Este ano son as barreiras que unha muller ten que sortear para denunciar un acoso. E máis se ese acoso está producido por un presidente dunha diputación. Catálogo de Tempade Aulet vai cun encabezamento que fala do ánimo, do capital e incluso, sobre todo, do ánimo capitalizado. E xa que acabamos falando na anterior entrevista de Llanos, pois eu vou dedicar tamén a outro, que se chama Amancio Ortega. Ás veces, o meu verso, o meu armario, soa como unha partitura de puños pechados, na que afogan as notas da charanga e o alucín. E o día tende a moda do gris e da polilla. Dice gris que te remexe dende o código postal, bordando pras conciencias de aquí, as moreas de roupa gris. Gris fragmento e territorio. Tan gris que nin as agullas o poden soportar e trouxen un fío derramado, como de puntada que non se cura, nin mañá, nin hoxe. E entón, é cando coido que máis valdera andar ispo, inda que caia un gris inverno, invernía en gris, ou calquer outro combinado que os estampados económicos. Bueno, agora sigo eu, que me chamo Xía. Vou falar en castelán, tamén teño algunhas poesías en galego, pero bueno, eu vim empezar con esta, vale? De poesía intimista, espero que vos guste. Titúlase Explicaciones retroactivas. ¿Por qué? Pregunté. Porque la noche convierte a todos los hombres en poetas. Tenías que ser tú, noche, madre de finales, conjurando abstractas realidades, abriendo la puerta del pecado a fuegos que suplican enjaulados que el sol jamás vea sus labios, que él solo quema, que él solo humilla, que él solo pretende justificar, por una embravecida, ser el asesino de estrellas que solo quieren brillar, libres de aquellos sueños de ojos abiertos, de latidos predeterminados, de la muerte tempranera, que impone amado ocaso. Noche, siendo ella, eres más bonita. Cuando tomas control de la piel y la haces principio y fin protagonista de cientos de batallas metafísicas acerca de cómo ser, sin ser muy fiel, a esa lógica que nos determina lunas, meras ladronas, simples rocas opacas, brillando solo con luz arrebatada de la verdadera historia hasta ahora ocultada. Noche, sinfonía de piano, desatando con sus manos cuerdas de porqués desviados, anulados, que confundían el sí con el miedo. Y ahora, con el fin justificando los siendos, dejadme en paz, tengo que hacerlos quiero, entregarme al tentador infierno, a la serotonina, feligresa de tu cuerpo, a la eternidad, por un momento. Noche, y sus falsas promesas de que el sol nunca volvería a brillar y me haría volver a su luz verdadera, a su intensidad y su sentencia de que en él reside mi esencia. Noche, y su inapelable el castigo de un quizás con sabor a éxtasis consumido,
y me recuerdo que cuenta que siendo el poeta y musa, ella muestra, nos bebimos con versos de amor y de olvido, y nos hicimos poesía hasta morirnos. Muchas gracias. Escoller de que emoción falar. Só hai dúas, amor e desamor. La quiero versus la quería versus la quise. 2. Se escolles amor, fai lo imposible. No me hace caso versus ella ama a otro versus no le gusta la gente triste como yo. Escolliche desamor, me de toque de esperanza. Pero encontraré la adecuada versus la enamoraré versus verá que soy lo que necesita. 3. Convierte nun cúmulo anárquico de lamentos, lágrimas de cocodrilo e sonrisas tristes de modelos de la cosa. Bois versus Ice versus Smith. 4. Mete palabras que parecen chulas de forma aleatoria. Logopeda versus tecnócrata versus desechable. 5. Introduce pausas de estas de respiro muy lento. O resultado ven a ser algo así como la quise como la quiero, desechable. Ama a otro, sí, a un tecnócrata del amor, pero me verá en mi esplendor y conocerá a pausa pedante, conocerá al poeta logopeda que arde en mí, aprenderá a quererme. Caras de un completo desastre. Sí. Básicamente es un desastre porque, bueno, somos colegas que nos sentamos fallados e tivemos a maravillosa idea de facer unha asociación cultural. Así, neses momentos que cada vecina que se vai sola, que vamos a facer unha asociación cultural.
Naquele momento nos facíamos instrumentos musicais con materiais de reciclaje, as edicións privativas. E ahora simplemente apuntamos neste. Algún tema novo dos que van a estar no disco? Sí, temos repertorio novo, si animamos, porque aparte nos fai moitísima ilusión tocar no Veranearte, porque foi cando nos estreamos aquí. Bueno, por primeira vez, no 2011. Sí, nós non estábamos, así que... Eles dous ainda non estaban, Irene e Omar, pero foi a presentación a nosa cidade, entón fainos moita ilusión. Tedes novas incorporacións, sí, o grupo vai medrando, grande, cada vez máis coñecido. E moi ben, pois moitas graciñas tamén por acudir a chamar. Diche conta de que eres heterosexual, saben os teus pais que eres heterosexual, tes medo de que te despidan do traballo. Non, é un pouco darlle a volta para que a xente se poña no lugar e amplíe un poquinho os horizontes.